Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Pois xa estamos de volta da publicidade, continuamos con toda a actualidade neste verán dende Sanxenxo. Agora mesmo estamos nesta praza dos barcos e queremos, antes de nada, lembrarlles que nos deben seguir a través do Facebook, tomen boa nota, facebook.com/programa Verán Verán, toda a actualidade deste espazo a través tamén das redes sociais. E iniciamos esta terceira e última parte falando da Rapa das Bestas da Mil, unha cita con moita tradición e historia que non se quixo perder o noso compañeiro Jacobo Conde. Ola Silvana, a Asociación Cabalar Monte Acibal un ano máis organiza a tradicional Rapa das Bestas do Concello de Moraña, que reúne a centos de persoas neste curro de a mil. Agora está tendo lugar a tradicional Rapa, Monta e Venda das Bestas Salvaxes. Raúl, e que collechedes agora? Un potriño, non? Collimos un potriño para separarlos das grandes. Das grandes, verdad? De onde che ven a ti esta afición? Por que te metes a facer este tipo de cousas? Do meu pai, Do teu pai, non? Iván. E mira, máis rapaciños, mira Lorena, mira, máis rapaciños pequenos que traen os potriños e axudádelle, veña, veña. Iba che dicir eu, a ti de onde che ven esta afición? De pequena xa. Xa de pequeniña? Sí. Eres de aquí, de Amil? Cerca. De Cerquiña, de Cerdedo. onde? De Cerdedo. E ti que tal, como estás pasando o día, home? Ben, a verdad que ben, o fin de semana aquí xa é... Ben, momento aguantando tirón. E gustache esta tradición? Sí, claro. A tradición que ven de moi lonxe, moi lonxe xa. Entonces, Cantos aninos levas nesto? Teño 26, 15 máis ou menos, xa levo entrando aquí e todo. Bueno, vaya traballiño que tuveron estas rapazas, Sara, que tal? Ben. Traballo da Cansada, bondo, pero ben, sí. Costou moito, rete la besta? Un pouco, pero non Pouco, moito. sí. Para ser a primeira vez estuvo bastante A ben. primeira vez? De tumbala, sí. E de tumbala. E que As se tres. sinte? Que se sinte, Sara? Adrenalina. Sí, pura e dura, Sí. Tenche que gustar moito, para facelo. Bastante. Sí. Pero bueno, decimos que axuda aquí da compañeira Ainara, non? Sí. claro. E Judí tamén axudou, Tamén, verdad? tamén, as A primeira vez dúas ti tamén? Sí. Sí. Home, pero despois da tarde hai que repetir. Bueno, estamos aquí con dous veteranos desta rapa, estamos con Ángel e con Samuel, moi boas. Moi boas tardes. Bueno, vemos que resistíase aí algunha besta, non? A ser collida polos aloitadores. Sí, bueno, sempre, hai algunhas que sempre se fan máis forte que outras, pero bueno, Sí. intentamos tiralas todas. Sí. Os rapaces que hai son moi bons e trátase de facer o mellor posible. Canto tempo levas nisto, Samuel? Levamos toda a vida, pero, bueno, entre todos facemos unha gran festa e fai falta moita xente que fan moita forza realmente os que si aloitan. Ángel, sodes de aquí, verdad? De Amil. Sí, sí, somos de aquí. Sí. Bueno, vamos a falar un poquinho das características que hai que ter para ser aloitador. O primeiro que vemos é ser forte. Bueno, E máis non que lle ter forza, medo maña, moito aos maña. cabalos, non? Maña e non ter medo aos cabalos, por supuesto, pero máis que forza maña. Hai que ter maña e tratar de non levar sempre un golpe, e do resto, nada máis. Pois, Silvana, así de emocionante e de vibrante podemos calificar unha edición máis a Rapa das Bestas de Amil. Aquí, no Concello de Moraña, nos voltamos o ano que ven, pero non sen antes darlle as gracias á organización por un espectáculo destas características. Quedamos con imaxes desta Rapa xa
toda unha festa arraigada na comarca de Pontevedra. Pois con esa emoción vivida nesa rapa das Vestas de Amil nos quedamos. Moitísimas grazas, Jacobo, por esta reportaxe. Nos continuamos agora con máis asuntos, cambiamos de tema, falamos agora de deporte, concretamente das artes marciais históricas, un mundo onde de seguido nos adentramos grazas aos nosos compañeiros de Localia Vigo. Lo que están viendo no es un ensayo de una película, ni tampoco especialistas preparando una escena. Son estudiosos de las artes marciales históricas que quieren recuperar las distintas disciplinas de lucha que se han practicado a lo largo del tiempo. Una actividad física, pero precedida de una ardua labor de documentación. Tenemos dos fuentes principales de conocimiento. Por un lado están los tratados antiguos, estamos en un trabajo de redescubrimiento de estos tratados, yendo a bibliotecas antiguas, a librerías antiguas, y luego está el trabajo en sí del propio estudio de la biomecánica de las armas, ¿no? El arma, al estudiarla físicamente, te dice cómo tienes que moverla también. El Club Falcata de Vigo se encarga de revivir aquellos duelos y formas de combate cuerpo a cuerpo desde Roma hasta la época moderna. Es decir, las artes marciales, porque cuando hablamos de artes marciales no siempre nos referimos a las que vienen de Oriente. Lo que nosotros hacemos en Europa se entiende por las siglas EMA, Historical European Martial Arts, las artes marciales históricas europeas. Nosotros hemos presentado varios escritos a la RAE, a la Real Academia de Lengua Española, en el que hemos documentado con científicos, con doctores en clásicas, en educación física, en diferentes materias, que la definición de artes marciales tal y como aparece en la RAE no es adecuada, porque sistemas de combate del lejano oriente no corresponde, porque ¿qué hacía entonces un legionario romano o un soldado de los tercios de Flandes? ¿Jugar a las canicas? No, hacían artes marciales. Un amplio abanico en la que los cerca de 60 miembros del Club Falcata recorren cada época con sus diferencias y sus particularidades. Las armas han evolucionado y el implemento que usas determina cómo es la biomecánica del mismo. Entonces no tenía nada que ver las artes marciales en la época de los romanos que en la época de la Edad Media, en los tercios de Flandes o en la época napoleónica con los sables, ¿no? Nosotros abarcamos todas las épocas, incluso también artes marciales que siguieron practicándose, como o xogo do pago laico portugués, como están allí al fondo con los palos, el quarterstaff inglés, armas con palos, con armas blancas, con escudos. Pero hay diferencia entre lo que estamos acostumbrados a ver en las películas y lo que era un combate real. La diferencia entre realidad y ficción está básicamente en la intencionalidad. Parecerse parece, pero se diferencian claramente en la intencionalidad. En la película la intencionalidad es que el espectador lo vea, en el combate la intencionalidad es que el contrario no lo vea. El espectáculo, ese es uno de los objetivos finales de la práctica de la esgrima histórica. Para eso se visten según la época que representan. Además de las exhibiciones, participan también en campeonatos con coreografías largas y siempre para mostrar una actividad tan desconocida. Para su tranquilidad, nadie ha resultado herido durante la grabación de este reportaje. Bueno, pois quedamos máis tranquilos de que ninguén resultase ferido nesta reportaxe. Moitísimas grazas aos nosos compañeiros de Localia Vigo. E nos abrimos a nosa última e derradeira entrevista deste verán, desta Praza dos Barcos, no Concello de Sanxenxo. Falamos disto que teño nas miñas mans, dos tapóns, do importante que é reciclar, do importante que é colaborar. E de que maneira imos a falar dos tapóns? Pois de seguido damos as boas tardes, xa que xa estamos en moi boa compañía, a Quique Madalena e a Carla Madalena. Quique, Carla, moi boa tarde. Que tal? Boa tarde. Bueno, benvidos a este verán, e falamos dos tapóns. Empezamos con Quique, pareceche, Carla? Damos paso ao papi? Vale. Bueno, cal é a importancia destes tapóns, Quique, a día de hoxe? Que é isto de tapóns solidarios, que tes ti este lema na túa camisola? Contanos. Sí, a verdade, bueno, os tapóns solidarios levanse xa dende hai moitos anos, non? Recollendo, pero sobre todo é para axudar a nenos con discapacidades, non? A nenos que teñen pois discapacidades intelectuais, discapacidades físicas, discapacidades sensoriais. Ao final o que se consigue son cartiños a través dos tapóns de reciclase que se levan a unha recicladora, se pagan, canto se paga por tonelada, Carla? 240 euros. 240 euros por tonelada, por Carlos. tonelada, pero claro, unha tonelada pois ten un volumen de tapóns bastante potente, son moitos tapóns, fai falta moito esforzo para conseguilos. Con eses 240 euros por cada tonelada, logo derívanse a terapias para nenos con discapacitados, non?
A verdade é que se conseguiron moitísimas cousas, moitísimas terapias, próteses, bicicletas para os nenos sobre todo. Nos que, digamos que botamos unha man a Amigos de Galicia, pois estamos sempre con campañas para nenos. Agora mesmo estáse conseguindo pois unha bomba de insulina, non, para unha nena de Ourense, fan falta 3.000 euros, pois recollendo tapóns, un montón de tapóns por toda Galicia, pois consíguense eses cartiños. Cando comeza toda esta bonita historia, Quique? Cando te empezas a involucrar ti con Amigos de Galicia? Cando comezas ti pois, co teu coche, ese peculiar coche que temos nas imaxes nesta entrevista que poderemos ver? Cando comeza, non, todo isto? Coa taponeta solidaria, non? A taponeta solidaria. A taponeta solidaria que... A ver, Carla, contame ti, non? Que é a taponeta solidaria? A ver, ti seguro que me sabes A dicir. taponeta solidaria é un coche que recolle tapones. Entón, os tapóns, pois, os recolle porque a meu pai, un día, cando estaba recollendo un tapón, ocorreuse hacer a taponeta con un coche que tenía. Que tiña el, non, na casa? Sí. Ti xa coñecías ese coche, seguro, non, Carlos? Sí. Sí, é un coche, bueno, é un Mercedes 300, que do ano 79, ten 40 anos precisamente, este ano. Bueno, como está na casa un pouco de apoio, pues, a verdade é que buscamos unha utilidade, surdiu o tema de Nair, da nena de Pontevedra, que nese momento teña unha paralisia cerebral, tiña 5 anos, nese momento saiu a luz, os medios de comunicación e correusenos, bueno, pois poñerlle unhas pegatinas, uns lunares azules como se fosen tapóns, poñerlle tapóns solidarios e, bueno, empezar un poquinho a recoller tapóns con nosos amigos, sobre todo. Este é un tema de equipo, de botar unha man entre todos, de Movimento Cidadán, facer un Facebook que se chama Taponeta Solidaria Galicia e logo a partir de aí pois empezamos a recoller tapóns. Temos a axuda, por exemplo, de Jero, que ten unha nave aí en Curro onde podemos levar ali os tapóns. Os amigos de MRW de toda Galicia, se ti levas a túa bolsiña de tapóns, o teu saquiño, se ti o levas a calquer MRW de Galicia, eles levanos gratis a Amigos de Galicia, a Fundación, a Vila García. Entonces, a través dos puntos de recollida de tapóns de Amigos de Galicia, pois se recollen un montón de tapóns e iso vai para os nenos. Foi algo así un pouco involuntario, non? Para intentar botar unha man en agradecemento a... Bueno, pois a que nós somos, pois temos certa sorte na vida, non? Quero dicir, uns afortunados, non? Sí, a verdade é que creo que somos uns afortunados, a maioría de nós, porque temos, digamos que temos boa saúde, bueno, non temos ninguna discapacidade, e hai persoas que teñen discapacidade e que o necesitan e que non teñen recursos económicos para pagar as terapias, que debería pagar a Seguridade Social, pero que non o fai. Entonces, bueno, a mellor non é a maneira, Silvana, máis correcta o de mendigar tapóns, conseguir cartos, non? Habría que facelo por outras causas, pero que si non facemos é estar quietos na casa. Bueno, é unha maneira de aportar o noso gran tarea e de conseguir cartiños para esta xente, non? Darlle unha chamada tamén aos nosas autoridades, non? Os responsables. Importante as chamadas, sí. Sí, para que se conciencien de que hai moitas necesidades. Está claro que a veces algún neno con discapacidade non se vai recuperar de todo, pero si vai poder ter unha calidade de vida moito mellor, vai se poder comunicar. Nada que se mellore un pouquechiño, pois é un grandísimo paso para efectivamente, eles. grazas á logopedia, a fisioterapia, vai se poder comunicar cos pais, os pais van poder ter pois unha comunicación, un benestar con el pois moito mellor, non? Que unha calidade de vida moito mellor. E bueno, e se pode facer, pois é unha boa maneira de... É un bo clima que estás sembrando, non? Para todos, ao final. Falamos dos percorridos desa taponeta solidaria. Imagino que tirías nesa taponeta moitos sitios, non, Carlón, non? Por exemplo, aonde? A meu colexio, Doroteas. Nas Doroteas, que temos nosas imaxes, sí? Que un montón de tapóns se recolleron ese día, se recaudaron, moitísimos. Pois a taponeta tamén fomos a Festisol, O Festisol, que era un concerto solidario que hicimos. O ano pasado fixemos no mes de xuño, creo, finales de maio, fixemos un festival solidario en Barro, gracias ao Concello de Barro, que nos botou unha man, e os músicos que acudiron ali, bueno, Son das Tabernas, por exemplo, vamos, que ao final, gracias ao seu traballo, non, gracias á colaboración, pois conseguimos 1.550 euros, que foi para Amigos de Galicia, para, en vez de ter que andar mendigando tapóns, como digo eu, non o digo por mal, digo porque ao final son mendigar tapóns, porque hai que recoller moito tapón. Moitísimos. Moitísimos, Quique,
para que lle quede claro a todo o mundo, porque moita xente dirá, bueno, un tapón, pero un tapón aporta, dous aportan, e todo o mundo pode facelo, e temos moitísimos lugares, establecementos e espazos onde se poden deixar estes tapóns. Senón, onde se pode adquirir toda a información? Imagino que a través da taponeta ou a través de Amigos de Galicia. A través da Fundación Amigos de Galicia, podes perfectamente, ali están os puntos de recollida en toda Galicia, teñen en toda Galicia. É importante, MRW, que bota unha man estupenda gracias a Lili, que é o dono de MRW de Villagarcía, que conseguiu poñer de acordo a todos os MRW de Galicia para que se ti, o que decía antes, levas os teus tapóns, levan directamente a Amigos de Galicia gratis. E a importancia dun tapón, esa cousiña que é o mellor que se pode facer é coller tapas e tapóns, nada de recipientes de plástico ni nada, porque eso ao final nas máquinas de reciclaxe pois frenan digamos o sistema, non? Coller tapóns, os tapóns que fan, Carla? Ti que dis que fan os tapóns? A ver, que fan os tapóns? Contame, Carla. Os tapóns, pois fan, ya o contamos. Pero o de reciclar, o plástico, acordas? O de reciclar, valen as botellas, non? Valen os tapóns das botellas. Os tapóns das botellas, los de colacao, os de leite, os da auga, non? Todos os tapóns. O desodorante, por exemplo, o do champú. Quita uñas. Tamén, mira, pois iso é importante que o días, porque moita xente mellor non se percataba desa protección. Mira, sacamos o plástico do medio, estamos visibilizando unha boa causa, botamos unha man aos nenos con discapacidades, ao final inculcamos valores de equipo, verdade? De que facer as cousas xuntos, de cooperar, de altruismo, de voluntariado, reciclamos. Iso tamén é moi importante. Quique, a cantos non nos axudastes a actualidade? Agora mesmo estades inmersos un pouco por enriba, claro, non o mellor é certo que non che vou a pedir que mos enumeres, porque o mellor algún se queda no camiño no tinteiro, pero imagino que serían moitos nenos, agora mesmo estades inmersos nesta campaña, e ides, como me decías ti, ides traballando a través desa Fundación Amigos de Galicia, eles poñen o foco e vos ides detrás recolectando, axudando a esas familias que tanto necesitan, non? A min, a campaña que máis me gustou foi unha que pediu a Espace de Pontevedra, a Mencer de Pontevedra, que lle pediu a Amigos de Galicia que se reciclase para eles, para conseguir 12.000 euros. Eses 12.000 euros estaban destinados uns traxes para os nenos, que se chaman Spider Suite. Eses traxes pois fortalecen, digamos, a zona lumbar, é unha especie de neurorehabilitación, que de feito tuveron que ir os profesionais a formarse a Guadalajara, se mal non lembro, e agora está tendo uns beneficios impresionantes nos nenos. Hai unha evolución estupenda, e quizáis esa campaña que é así un pouco como global, non? Como en vez de estar tapando un bache, pois tapar como un tramo de estrada e poder tapar pois moitos baches de golpe, non? Porque calquera neno que vaya por ali tengo ese tratamento de balde, o sea, calquera neno de Amencer, calquera neno de Amigos de Galicia, calquera neno de Galicia que vaya ali e o necesite, teño de balde. Entonces, eso para min foi un logro bastante potente. Quique, xa para rematar esta entrevista, Carla tamén, convidamos a todo o mundo que nos este vendo que todos estes taponciños, ou todos os que nos anumerou perfectamente Carla, que os reciclen, non? Que os doen e que axuden para unha vida mellor para todos aqueles que os precisan, non, Quique? Pois sí, non costa nada poñer unha bolsiña na casa e botando os tapóns, e logo acercalos a algún sitio, a algún MRW, a algún punto de recollida, ou dallos a alguén, bueno, ao final consíguese pouquiño a pouco, coa labor de equipo, non? Cooperando entre todos, pois conseguimos cousas. Se temos ganas, ao final, se queres, podes, non? Bueno, pois con ese bonito lema que damos, Quique, Carla, moitísimas grazas por estar connosco, moitísimas grazas pola labor que facedes, por facernos respirar a nós tamén dese bo ambiente que transmitides, e grazas por estar aquí. Gracias a vos, enhoraboa polo programa, moitas gracias. Temos que ir despedindo este verán, pero antes de nada brindamos, e vos a brindar agora, iso sí, collemos os vasiños nas mans, despedimos este verán. Agora sí, sexan moi felices, volvemos o vindeiro venres con máis e mellor, desfruten desta época estival, desta época divertida na que nos atopamos do ano, e lembren, voltamos a vindeira semana. Quedan agora con o noso grupo da semana, con Soul and Roll, e agora sí, brindamos por esa taponeta solidaria. Quique, Carla, un auténtico placer. Gracias. Saúde. Can't wait till the day when you
every time I go for the mail, but gotta hold myself down. 'Cause I just can't wait till you write me you're coming around. Oh baby, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and I feel good. Oh, right now, and I feel good. Yeah, right now. I used to think maybe you love me. I know that it's true. I don't wanna spend my whole life waiting for you. I don't want you back for the weekend, not back for a day. Oh, baby, I say, baby, I just want you to come, and I want you to stay. Oh, right now, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and I feel good. Oh, right now, and I feel good. I say, I better right now, and I feel good. Walking on sunshine. Walking on sunshine. Walking on sunshine. I feel like I feel low, that's where I feel like I feel low, that's where walking on sunshine, baby. Hey, I'm walking on sunshine, baby. I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and I feel good. Hey, oh, right now, and I feel good. Oh, right now, and I feel good. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo.